Pois ben, amigas e amigos, compañeiros e compañeiras e camaradas que participachedes nesta primeira sesión plenaria da terceira Asamblea Nacional do Encontro Irmandiño, especialmente a miña gratitude quero dirixila a todas e todos aqueles de vós que respondéchedes activamente e xenerosamente ao ofrecemento e ao chamamento feito polo Encontro Irmandiño a participación de persoas, cidadáns e cidadás que compartisen connosco os valores primordiais da esquerda e do nacionalismo emancipador, sin serdes necesariamente en absoluto membros formais e, polo tanto, afiliados ou militantes do Encontro Irmandiño. E quero así mesmo tamén dirixir un saúdo cordial e tamén o agradecemento pola vosa presencia a aquelas e aqueles que representades aquí grupos, correntes organizadas, grupos políticos partidarios ou grupos máis amplos artellados no seo do Bloque Nacionalista Galego ou organizacións do tecido cívico e social de combate existente nesta nación como o Sindicato Labrego Galego, por só mencionar neste caso a ese grupo que forma parte da historia do combate da clase labrega contemporáneo no último tercio do século neste país, análogo e só equiparable a das loitas contra os foros dende ben atrás, dende o século XVIII, como ben reflectía don Ramón Otero Pedrallo na súa historia do século XVIII, até a fase que desembocou finalmente no logro da lei, non de abolición, pero sí de redención dos foros de 1926. Iso é o que representa, forma parte da historia do nacionalismo como movimento social e como proceso de autoemancipación. Quero agradecer personalmente a presencia de Lidia Senra, por suposto, a presencia de Guillerme Vázquez como portavoz nacional do Bloque, do compañeiro Guillerme Vázquez, de quen en parte depende só na medida das súas propias atribucións personais que sigamos a ser todos ou non membros da mesma organización política no futuro. O Encontro Irmandiño, como ben sabedes, o que está a ensayar é a posta en práctico daquelo que predica respecto da recuperación de valores e principios organizativos propios da cultura republicana, non só da democrática, senón da republicana e da cultura da esquerda e do que foi sempre históricamente a cultura do nacionalismo galego dende bastante antes incluso de adoptar explícitamente esa autodefinición. Por lo tanto, dende a Revolución do 46, de 1846, dos mártires de Carral e dos precursores, así denominados polo patriarca Manuel Murguía, pasando polas irmandades, que por algo se chamaron irmandades da fala, e que evocaba non só o precedente do que foran as irmandades de baixa Idade Media e as dúas revolucións irmandiñas do século XV, senón tamén o espírito da fraternidade e o lema da fraternidade propia dos aza esquerda do bloque revolucionario francés de 1789 a 1792, os montañás, por lo tanto, da democracia horizontal. E iso que estamos a aplicar. E como consideramos que aquelo que dicían os resentidos, non? Estamos en guerra
hai que reflexionar os bloqueiros de hai 30 anos, aqueles que na Galiza Sur especialmente foron un factor moi importante de reactivación da conciencia cívica respecto a determinadas cuestións en clave precisamente da transgresión, esa ética da transgresión tan absolutamente necesaria nun momento en que o esmagamento das nosas liberdades como cidadáns, non só na Galiza, non só no Estado español, en toda Europa e en todo o centro do sistema, pois que na periferia sí que comenzan a romper con iso en bastantes espazos territoriais e sociais e políticos, pois esa resistencia en clave rupturista, en clave de transgresión é absolutamente necesaria porque de outro xeito dificilmente se poderá lograr unha revolta cívica que sexa motor dun proceso de mutación cualitativa en serio das estruturas claves do sistema, dun sistema que calquer demócrata hoxe, xa non só calquer cidadán de esquerda, calquer demócrata que o sexa propiamente, que asuma os contidos que significa democracia e república, sabe perfectamente que fai inviable a continuación do proceso civilizatorio e cultural do conxunto da humanidade. Con capitalismo non existe futuro, con capitalismo só existe a conversión no planeta nun espazo inhabitable, en a biosfera nun espazo irrespirable. E iso é o que estamos practicando e por iso hoxe non estamos nun plenario ao estilo usual, quero dicir, dun plenario que culmine un proceso asambleario, senón que estamos no primeiro de 2 plenarios, no cal, polo tanto, hoxe non se tomaron decisións, non se aprobaron resolucións, non se votaron textos nin enmendas, abriuse un proceso xa plenario, eso sí, de participación e debate de expresión de ideas sobre textos en borradores presentados e con todo o que hoxe se discutiu, pois a coordenadora do encontro fará unha incorporación e refundición que se pasará de novo a militancia e os simpatizantes e a todos os cidadáns interesados en participar mesmo dende fora formalmente do encontro neste proceso para nunha ulterior asamblea plenaria, unha sesión plenaria, previsiblemente ou previsto en principio para o 19 de febreiro, si chegar a tomar decisións. E unha das razóns da existencia do encontro irmandiño é moi sinxela. O nacionalismo como movimento emancipador só existe na historia dos povos en loita para a súa emancipación, dúas fórmulas, dous modelos de expresarse organizada e políticamente, que é ou ben diferentes partidos políticos no sentido propio da palabra e con arreglo ao diseño nacido na cultura política europea en 18 en diante, que expresen distintas visións de clase ou de grupos de clase dunha conciencia de identidade nacional e dun proxecto de emancipación, ou ben o establecemento dun deseño que poda abranguer a maioría social do que en tempos chamábamos e deberíamos seguir a chamar as clases populares do país, abranguendo con unha visión moi ampla desta noción e desta terminoloxía a maioría da cidadanía, por tanto, a cidadanía do común, e onde só ficasen fora os núcleos das clases dominantes, opresoras e expoliadores e as oligarquías, e, polo tanto, iso articulalo nunha frente necesariamente, polo tanto, plural, na que teñan cabida en pé de igualdade as diferentes lecturas ideolóxicas e sociais dende a extracción social e dende a ideoloxía específica que se fagan do proxecto emancipador. E iso foi a clave do nacemento do Bloque Nacionalista Galego na Asamblea de Riazor. E iso é o que moitos militantes do BNG, non só dos que xa estuvemos dende o comenzo por razón de idade, senón dos incorporados posteriormente, foron chegando á conclusión de que se deterioraba, de que renxía e de que non estaba funcionando de maneira adecuada. E, polo tanto, trátase de que o encontro irmandiño quixo aportar esa lectura e quixo facelo con diafanidade, sin
polarizacións de confrontación. Nos consideramos que maiorías e minorías se cristalizan en dous grupos moi diversos que se sen internamente, que polarizan nun sistema quasi ou análogamente bipartidista o contingente interno dunha frente, deturpa forzosamente, malia a vontade que podan ter ou non ter os seus membros, o funcionamento da frente plural que ten que ser como un círculo con segmentos distintos radialmente dispostos alrededor e gravitando sobre o centro que é un proxecto común. Nese proceso estamos. Nunca fomos anti ninguén. E non consideramos que o cometido primordial consista en contribuir a confrontacións internas nin a loitas por correlacións de forzas. Polo contrario, consideramos que o que é necesario é recuperarnos entre todas e todos nun nacionalismo galego que é de seu emancipador e que é de seu de esquerda no sentido propio da palabra, históricamente de esquerda, senón non sería un movimento emancipador, pois recuperarmos esas reglas de ouro que foron o éxito primordial, a clave do éxito social e despois como consecuencia electoral do nacionalismo galego nas décadas dos 80 e dos 90, partindo dunha situación de exilio interior e sendo capaces de sair do exilio interior e de convertirnos na forza hexemónica no sentido de Gramsci. Na forza que, independentemente da súa dimensión e da súa magnitude electoral e da súa magnitude en militancia, era a forza que tiña credibilidade aleu dos seus propios lindes e que os seus proxectos eran vistos como proxectos que valían para o conxunto da sociedade e para o conxunto da cidadanía. Esta é a noción de hexemonía de Gramsci. E iso foi o BNG de maneira constantemente crecende dende 1982-85, especialmente dende a Asamblea de Carballiño de 1987, durante todo o que restou do século XX, polo menos. É, polo tanto, un esforzo de contribución honesta, reflexiva e activa. É un esforzo de traballo fraternal. Eu non podo evitar repetilo. Dende a miña infancia, por circunstancias moi personais e absolutamente de privilexio, eu medrei, aprendín a falar, a ler e a escoitar falar deste país nos medios, con un entorno que era o que restaba do nacionalismo galego organizado do tempo da República, da Segunda República. Eu sempre escoitei a esa xente tratarse de irmáns. E non era no sentido da lei de familia, non era no sentido patriarcal, era mesmamente no sentido que me refería antes. E iso é o que nós pretendemos facer coa máxima honestidade. Mas hoxe estamos nunha situación en que consideramos que é necesario que nos constituamos en forza política organizada, como Encontro Irmandiño. Iso é o que estamos a pensar, o que resulta non só do traballo de diálogo polo país adiante, do traballo de contactos con xentes diversas, de reunións, etc., non só do proceso de traballo na coordinadora, de xuntar e de elaboración de textos, sino dos propia sesión de hoxe. A min hai unha cousa que hoxe me sorprendeu, por suposto, moi gratamente, pero que me sorprendeu profundamente. Sendo unha sesión onde boa parte dos participantes non eran membros do Encontro Irmandiño, a sintonía entre as distintas intervencións foi moito máis grande do que se pode atopar ordinariamente nunha forza política organizada onde se dá por suposto que todos homoxéneamente asumen a mesma ideoloxía, o mesmo proxecto político e o mesmo programa. Eso significa algo. Significa precisamente que non é certo que a sociedade vaya por detrás.
das forzas políticas actualmente de esquerda. Non é certo que a sociedade seña fofa e que o nacionalismo da sociedade sexa fofo na galega e que non esteña a altura do que eran os plantexamentos do BNG históricamente nesta fase contemporánea. Non é certo. As apariencias se engañan. As maiorías silenciosas. Os degraos e dimensións que a cada alienación e as novas formas de alienación, a capacidade de alienación. Sí, é outra cousa. Pero a sociedade entendida como aquelo formado polo tecido de focos activos de cidadanía que exerce, vai por diante do actual nacionalismo galego. Sobre todo, quere saber máis, quere pensar máis, quere dicir máis e quere actuar máis e mellor. E, sobre todo, actuar con unha solidariedade e unha honestidade recíproca absoluta. E iso é análogo ao que está a acontecer naqueles movimentos que no planeta, a partir dos movimentos alternativos, dos movimentos antisistémicos, dos movimentos heterodoxos na sociedade civil, se proxectaron en movimentos políticos que están a mudar a estrutura, a cultura política e moitas máis cousas, por suposto, de países como Bolivia ou como Ecuador, por non poñer máis que dous. É así, naceron así. E nós dixemos sempre que Galiza era periferia. Nós dixemos sempre que Galiza era unha colonia. E estamos a padecer un proceso de brutal recrudecemento da expoliación colonial deste país. Se antes de termos goberno propio éramos colonia nun sistema colonial clásico, só que interior, agora somos neocolonia nun sistema neocolonial cando se crearon as institucións políticas aparentemente soberanas, no noso caso ni siquiera tal, que se crearon en África ou en Asia e que rapidamente foron reconvertidas en superestructuras gobernadas por oligarquías ou elites comandadas dende o centro do sistema en o seu momento dende Wall Street cando compría tratarse da débeda externa dos países. E este é o reto que temos todas e todos como galegos conscientes. E iso é o reto que ten o nacionalismo como realidade de movimento social. E iso é o reto que temos todos os que intentamos ensayar, ou levamos intentando ensayar, ou o temos feito, con acertos e con erros, traducir eso en fórmulas de organización política que sexa capaz de proxectar na instancia política o que realmente alenta e se move no seo da sociedade. En a medida en que o facemos, evidentemente, eso inza. Porque contra vento e marea inzou nos 80 e nos 90. Contra vento e marea, contra campañas insidiosas de descalificacións, contra campañas de que éramos terroristas, de que estamos con ETA, de que tiñamos... de todo o que podedes recordar. E o BNG foi para arriba, por eso o nacionalismo foi para arriba. Porque tiña credibilidade, porque sintonizaba e estaba conectado coa sociedade activa. E iso que nós queremos contribuir a recuperar sin pretender convertirnos en protagonistas de nada, porque somos conscientes de que somos liliputienses. Se Galiza é un liliput, no liliput político de Galiza, o encontro irmandiño é o liliput do liliput. Pero os liliputienses amarraron a Gulliver. Amarraron a Gulliver, só que foron todos os liliputienses, non 4. Nin liliputienses que crean que son xigantes ou que dispoñen de pocións máxicas como Asterix. Vivimos, polo tanto, uns tempos nos que a agresión á cidadanía no seu conxunto non ten precedentes históricos recentes. Que tanto na Unión Europea canto nos seus Estados membros están rendidos ao ultraliberalismo. Están entregados en condicións ao servizo da ditadura do grande capital financeiro, que no caso das institucións políticas do Estado español non conta xa só co PP, senón tamén co PSOE para exercela. Estamos ante unha situación na que a cidadanía progresista e nacionalista, que confiou e fixo medrar o nacionalismo durante 4 lustros, tamén sofre ese mesmo sentimento en degraus diferentes de impotencia e desamparo ante a ausencia que esa cidadanía considera que existe do nacionalismo, do proxecto común, por chamalo
de maneira que poidamos todos identificarnos con el. Os que estamos dentro do actual BNG e os que, por desgracia, xa non están dentro, pero que siguen a ser nacionalistas irredutíveis. Por lo tanto, nesta emerxencia social e nacional non podemos fallar nin en compromiso nin en xenerosidade. Todas e todos somos precisos, cada quen na medida das súas posibilidades, pero ninguén pode eludir a responsabilidade de contribuir á causa común. E, polo tanto, debemos avivar a imprescindível tarefa de reflexionarmos, de idearmos, de tecer lazos que unan. Temos que avanzar preguntando. Temos que reflexionar e debater ao tempo que irmos facendo. E, ao cabo, a resposta a moitas das preguntas e dúbidas que temos non as imos atopar só, nen sequer, en simposios ou foros. A loita ineludível contra o neofascismo, que é o que realmente está aí, ou se queredes o fascismo financeiro, como di Sousa Santos, podese dicirse de moitas outras maneiras. O fascismo financeiro que non di só Sousa Santos, que o din analistas nada sospeitosos de ser marxistas extremistas en todo o centro do sistema, cabezas máis lúcidas deste momento. E esa loita ineludible contra o neofascismo resolverás no decorrer da acción decidida sempre que nos comprometamos a exercela como cidadáns libremente activos e desalienados. Pero aquí, e quero dicilo con toda honestidade, sin absolutamente ninguna animosidade, senón coa franqueza a que nos obriga a comunión, no sentido de proxecto común e de valores comuns como nacionalistas, quero dicilo con toda franqueza e sinceridade diante de todas e todos vós. Para nós resulta, en todo caso, evidente que a expresión política organizada do nacionalismo galego arestora áchase nunha situación crítica e que incluso é a terceira das crises máis ou menos serias ou graves polas que leva pasado en 35 anos. A primeira, ao comenzo da chamada transición ao posfranquismo, cando rebentou o Consello de Forzas Políticas Galegas. A segunda, ao seu remate, cando da consolidación da actual fórmula constitucional española, daquela o espacio nacionalista foi capaz de reaccionar suscitando un proceso que desembocou na Constitución precisamente do BNG, e, polo tanto, do deseño que se construiu en Riazor, ou no proceso conducente a Riazor, e a de agora dase no contexto dun grave e se cadra irreversible proceso de descomposición do actual regime político español, onde nin a Constitución está vixente, o pacto constitucional está roto polos mesmos que o amañaron e o cociñaron, e así sucesivamente, o poder xudicial é unha filfa. Isto parece a República de Weimar no tempo da emerxencia do nazismo. E, por suposto, parece unha segunda restauración borbónica en situación análoga ao da primeira nas primeiros decenios do século XX, aínda que a historia non se repite. Pero, por unha banda, dase no contexto dese grave proceso de descomposición do actual regime español, pero tamén dun desnorte ideolóxico e inanidade institucional sen precedentes da esquerda política en toda Europa. E o BNG, como organización do nacionalismo, ao noso ver, está a ser succionado nese letal rodopío e, en boa medida, por graves erros cometidos e por vicios propios adquiridos, aínda que, por suposto, conserva virtudes. Por suposto. Entón, nós consideramos que pode ser atinado, se o facemos coa forza e coa intelixencia precisa e coa honestidade recíproca, apostarmos pola rexeneración da fronte nacionalista sobre o deseño construído hai agora 3 décadas. Mas cumpriría como condición inexcusável que houbese xa e sen máis dilacións unha resposta decididamente positiva á rexeneración democrática horizontal interna da fronte e á efectiva recuperación do proxecto estratégico de emancipación social e nacional da Galiza, reactivado tanto no seo da sociedade civil canto da política, tanto na acción e a loita
social e cívica canto na institucional. E esa condición, non no sentido de poñer unha condición nós, sino de que consideramos que é condición, racionalmente analizando as cousas, para o proceso, implica aceptar reabrirse á sociedade no sentido de devolver a fronte ás xentes nacionalistas de dentro e as de fora, as que se foran por expulsión, sectarismo ou por cansazo de aturar relacións consideradas internamente insoportáveis e por desarmar ou reconducir o aparello burocrático que hoxe está máis ao servizo do propio aparato en si mesmo, que se reproduce e tende a perpetuarse a costa e en perxuízo do proxecto común e da democracia horizontal. E iso estamos decididos a contribuir a lograr que se poda facer así. Non perdemos de vista de todas maneiras, non se nos escapa, que en calquera caso, de non ser así, este pobo creará e enxendrará o instrumento político para a súa emancipación se considera que o actualmente existente, creado hai 30 anos, non lle vale. E nese labor, nós, daquela, estaríamos decididos a traballar a prol de reconstruirmos esa unidade nun novo referente político para o que todos somos necesarios e o que queremos incorporar a longa trayectoria do nacionalismo nas súas distintas etapas históricas e recuperándonos, eso sí, os valores de esquerda, cívicos, democráticos e republicanos, da igualdade, a fraternidade e a democracia horizontal e participativa. E para iso, sexa por unha vía, sexa pola outra, compre toda a lucidez e a forza precisas para reunirmos intelixentemente todo o que as persoas e colectivos do común cidadán poidan aportar. E xenerosidade abondo de uns e de outros para non dar por definitivos os xuicios dos uns sobre os outros. Eis, dende o noso punto de vista, o primordial compromiso noso. E, polo encontro irmandiño, non vai quedar. Moitas gracias.